Réplica do señor Balseiro Orol. Señora conselleira, pola súa información, pero aunque a moitos dos diputados que están nesta Cámara non lles guste escoitar, é certo que o cambio do goberno en Galicia e é certo que o cambio do goberno en España favoreceu favorablemente á pesca galega en esta negociación. Hai algunhas señorías que son novas, por eso lles dá risa en esta Cámara. E é certo porque nós, os galegos, fomos representando as comunidades autónomas de España. Cando estes señores que gobernaban, uns gobernaban, outros pola mañá gobernaban uns, pola tarde gobernaban outros, e outros que viñeron agora apoiaban daquela unha boa parte deles os que gobernaban, a nós representábanos cando íbamos negociar os TACs e cotas de pesca a Bruselas, representábanos a Comunidade Autónoma de Extremadura, que non ten nin un solo metro de costa, nin ten nin un solo metro marítimo a Comunidade Autónoma de Extremadura. E cando o Goberno de Galicia lle pido ao Goberno central, que é quen determina, que nos vai a representar polas comunidades autónomas, que nos dera a posibilidade de ir representando as comunidades autónomas de España a Galicia, o Partido Socialista non lo nega. E os resultados, señora conselleira, están aquí, porque efectivamente Europa hai que ir cos deberes feitos. Europa hai que ir. Fai poucos días, na Comisión de Pesca, os grupos da oposición votaban en contra de que o Consello Galego de Pesca para a pesca de baixura artesanal fixera un informe para poder ir negociar a Europa cos deberes feitos e con datos encima da mesa. E eso foi o que fixo vostede, acompañada do ministro do Goberno de España, o que antes non se facía. E o resultado está aquí. Ahora mismo aquí había algunha ilustre diputada que dicía que subir as cotas un 25% non era nada. Antes non as subíamos un 25%, é certo baixábamolas un 15% no seu conxunto. Ahora sí que as subimos, pero subímolas porque se fixo como se tiña que facer. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias. Peche, a conselleira de Medio Rural e do Mar. Moitas gracias, señora presidenta. Señor Balseiro, eu podo.